O punto seguinte, dar conta de escritos asuntos varios. Entre eles, comunicación da alcaldía pola que se ordena a inserción no boletín oficial da provincia do anuncio relacionado ca aprobación definitiva do regulamento de réxime interno da Escola Municipal de Folclore do Concello de Betanzos. Outro escrito da alcaldía relacionado coa publicación do anuncio relativo da aprobación definitiva da ordenanza de transparencia, acceso a información pública e a reutilización de datos do Concello de Betanzos. Comunicación da Xunta de Galicia relacionada coa proposta de resolución de denegación dos premios Galicia Parabéns. Informe de morosidade do segundo trimestre de 2017. Informe do período máximo medio de pago correspondente tamén ao segundo trimestre de 2017 e informe sobre obrigacións trimestrales tamén do segundo trimestre do 2017. Portavoz de Venegas. Sí, gracias, señor alcalde. Nos temos que votar en falta que se nos dé a conta de outras cousas que temos dereito, como a relación de decretos ou eso que se acordara de pasar as relacións de contratación realizadas entre pleno e pleno, votámoslo en falta neste pleno. Mais nada, era para que quedar aí. Pasemos a cántara, por favor. Non se pode negar o innegable. Tome nota para facerlo chegar.